de moi pobo. E falo porque sí, porque me gusta. Porque me pide quero, e a magaña. Porque me sai de dentro, ala do fondo dunha textura cera que me abrangue. Ao ver tantos patufos desleigados, pequenos, me que treces en raíces, que por a garabato xa non sabe. Afirmarse no amor dos devanceiros, afirmarse no amor dos devanceiros, afirmarse no amor dos devanceiros. Afirmarse no amor. Afala dos avós que temos cortos, e ser, arroz carguido, mariñeiros, labregos do linguaxe, remo e arado, proa e rella sempre. Dalle a lingua, dalle a lingua. Eu falo porque sí, porque me gusta. E quero estar cos meus, coa xente miña. De todos somos vos que sofren longo, unha historia contada noutra lingua. Non falo para os soberbios, non falo para os ruins e poderosos, non falo para os fichados, non falo para os valeiros, non falo para os estúpidos, non. Que falo para os que aguantan rexamente mentiras e injusticias de cotillo, para os que suban e choran un vertimiento sobre os ollos. Eu non podo arredar as miñas verbas de todos os que sofren neste mundo. E ti vives no mundo terra miña, verte da miña estirpe. Galicia, 12 mágoa das Españas, deitada rente ao mar, e se camina. Este era o meu confronto, era estático e emprenato. Gravar o poema de Deitado frente ao mar foi unha cousa moi divertida porque participamos moitas persoas e durante as clases onde tiñamos que gravar pois pasámoslo moi ben, aprendimos cousas novas de masterización e todo o proceso de que leva a gravar unha canción. Bueno, paseino bastante ben, foi moi educativo e moi gratificante. Sí. Que idea. Se dice così, ¿no? No obradoiro da aula de música seguimos a cadea clásica de produción que consiste en compoñer, arranxar, porque me pide quero, e a magaña. Porque me sai de dentro, ala do fondo dunha textura cera. gravar, Ao ver tantos patufos desleigados, pequenos, editar, me que treces en raíces, que por a mesturar garabato xa non sabe. Afirmarse no amor dos e masterizar. afirmarse no amor dos devanceiros, afirmarse no amor. Nunca vira como se fai unha canción dende cero. Cando vin non tiña ni idea o difícil que é, porque a verdade é que pensaba que non levaba tanto tempo nin gravar tantas cousas. Ordealo me pareceu moi difícil. Dalle a lingua. Eu falo porque sí, porque me gusta. E quero estar cos meus, coa xente miña. Bueno, pois a min esta canción gustoume, pois foi entretenida, sobre todo nas partes nas que tiven que cantar eu, que realmente costaronme bastante. Este é o aspecto que presenta Deitado frente ao mar durante o proceso de producción. Cada un deses segmentos de cores son anaquiños de grabacións que imos sumando ata completar o proxecto. Para que todo soe sincronizado, empregamos un secuenciador. ¿Sí? Galicia, Quen é? 12 mágoa das Españas, Mira, que eu non quero nada. deitada rente ao mar, Oiga, quen é? ese camiño. Ai, a ver se vai ser o Jaias. Este era o meu confronto, era estático e emprenato. A animación está feita mediante a técnica de rotoscopia e vamos a explicarvos como se fai esta técnica. A rotoscopia consiste en debuxar cada cadro dunha animación sobre un fílmico orixinal. Así transmítese o dibuxo a naturalidade e secuencialidade de movementos. Unha vez grabado o rap,
fomos ata a clase de música para gravar os vídeos. Unha vez gravados os vídeos, eu dediqueime a dividir en fotogramas cada vídeo. Primeiro, capturamos os fotogramas do vídeo. Por cada 15 segundos poden ser 200 fotogramas. Ahora eu, co Photoshop, estou retocando e redibujando cada unha das 200 imaxes. Agora, cos fotogramas editados no Photoshop pola miña compañeira, eu collo cada un deles para editalo nun programa de stop motion e facer anaquiños de vídeo para despois facer o que sería un anuncio. Por último, pásanse os anaquiños de vídeo ao iMovie, donde xuntarase para facer así o vídeo definitivo. Agora unidemos a nós a recitar o poema de Celso Emilio o día 12 de decembro ás 12, deitado frente a mar.